En xeral sí que me gusta o Nadal, máis que nada porque nos xuntamos toda a familia, algunha familia que non vese que ven, tamén ten o seu lado negativo, que recordas outra xente que non está, pero bueno, en xeral sí, e sobre todo cando hai nenos pequenos. Cando hai nenos pequenos é moito máis bonito, porque alegran e bueno, vese todo de outra cor, distinta. Como bo galego término medio, quero dicir, hai cousas que me gustan do Nadal, outras non tanto. Bueno, estar coa familia é o que máis agradezo. Bueno, xuntámonos ao núcleo máis cercano, porque non temos a ninguén fora tampouco. Somos meus pais, meu irmán máis eu e os nenos, sí, non somos moitos. Teño tradición de celebrarlo, tampouco moitísimo, pero sí, sempre nos juntamos en Nochebuena. Sempre hai marisco e sempre hai cordeiro. Sí. O que nos gusta a todos sempre son as vieiras. Bacalao. Bacalao con coliflor sempre. Na noite boa poñen o bacallau co repolo e despois capón ou polo así deste típico do Nadal, pois os turrós e despois o día de Nadal na casa da miña nai, bueno, aí xa é máis así estilo Baicheboa, máis variado, o que cadra. O meu pai, que digamos que é o que últimamente cociña, tomou o relevo a miña nai desde hai bastantes anos, antes facía a miña nai, pero agora digamos que é o que leva a voz cantante e gustalle moito facer arroz con bogavante. Na miña casa notase que estamos no Nadal culinariamente, pero por adornos non, nin un triste belén. Pero é certo que a realidade é que eles respeitan falar de Papá Noel en todos lados, entón, bueno, en Papá Noel teñen un detalle pequeniño, pero que realmente celebramos é Reis Magos. Dende fai un tempo para aquí facemos Amigo Invisible, porque éramos tantos que ao final eran un cento de regalos e todos cativos. Entonces agora o que fai o regalo fai no mellor e aparte deso a gracia de ser o Amigo Invisible. Reis Magos é o que máis nos gusta e o que máis celebramos, pero desde que empezaron a vir os sobriños netos empezou a colarse por aí o Papá Noel e daquela na noite de Noiteboa hai unha cuñada ou un sobriño ou sobriña que se disfraza de Papá Noel, entra por unha terraza, peta por ali, os neniños todos se poñen, bueno, eso, todos nerviosos e empeza a repartir pois caixas de galletas para todos, pois cuñados, cuñadas, sobriños. O feito de vivir aquí na aldea cambia un pouco con respecto a vivir na cidade, porque aquí, como non hai onde comprar, tens que ir á cidade a comprar os grandes almacenes ou, bueno, onde queira que vayas. Entón, pois sí que cambia. Tes que coller un día, unha tarde, poñémola para ir comprar, ou tal día, ou aproveitas que vas a Coruña, a Santiago, a Lugo, é claro que cambia. Cando nós éramos pequenos celebrábamos os Reis Magos, e agora que me toca a min regalar, pois, por exemplo, aos máis pequenos, pois, sí que é verdade que, por exemplo, a miña fillada levolle o regalo que lle trae os Reis Magos, transmito eu, fago chegar eu, unha vez que as súas majestades mo deixan, para que yo leve, pero o apalpador yo Papá Noel, que xan tamén a miña sobrinha e a miña fillada, pois normalmente cheganlle por outros medios. Eu son máis de Reis Magos. Algúnha vez foron un pouco, así, por temas de política ou tal, pero normalmente procuramos que non transcendan, que non haxa temas dese tipo, e se os hai, pois corramos un estúpido velo, como di o outro. Non escollemos un día para discutir. Bueno, de momento non discutimos. Que son tranquiliñas, sí. De momento son tranquiliñas. Son tranquilas porque sí que é verdade que por exemplo, nestas datas costúmase falar moito de política, por exemplo, nese sentido coincidimos. A verdade que son tranquilas, comparado con outras veces en que temos máis liortas entre a familia, pois as datas de Nadal son tranquilas.